As rúas musicais de Ribeira traerán 12 concertos para dinamizar o municipio en Semana Santa. Concello e hostalería únense para impulsar o tardeo e un sector que agarda repuntar neste período vacacional. A Semana Santa non só estará chea de programacións litúrxicas, senón que tamén se desenvolverán outras actividades para impulsar a economía local. O Concello de Ribeira e a Asociación de Hostalería do municipio traballaron cobado con cobado para darlle vida ao sector, polo que na Semana Santa desenvolverase unha nova edición das rúas musicais. Grazas a esta iniciativa desenvolveránse 12 concertos en 6 días. Empezamos desde do 27 de marzo, que na pizzería de Vicio, Laura Enteba. O 27 de marzo ás 10:30 estará na caseira Amores de Barra. No Cocoluche, Dani DJ, o 28 de marzo ás 4:30. A cafetería Zunzún, a Agencia Tributaria, o 28 de marzo ás 8. A Asociación Rúa do Sal, a Irbat, o 29 de marzo ás 3 da tarde. A Asociación da Rúa do Sal, a Irbat, 29 de marzo ás 3 da tarde. O Liverpool Music, os Bugis, o 1 de abril ás 10. O Bote e o Cuco, a Irbat, o 2 de abril á 1 da tarde. O Ventos Vellos e a Recobeira, os Bugis, o 2 de abril de 6 a 8. A Cambadesa, o Pendrive, o 4 de abril á 1:30 da tarde. O Tan en Ata contará coa actuación de Chiña o día 4 ás 4:30 da tarde. Na Ribiravolta actuará de Crooners o mesmo día ás 11 da noite. Mesmo horario e día no que estará a Liaxe no Clandestino. Proposta consensuada cos profesionais e coa que se quere apoiar aquí a música local, como estaba dicindo nas últimas reunións que tuvemos tamén ca presidenta, tamén se falamos de que para ir apoiando ese tardeo que se estaba pedindo. Aquí hai varias horas de música, os concertos, das 8 da tarde, ás 10 da noite, ás 4 da tarde e a 1 da tarde. Está ben poñer en valor o que é tardeo, o que é a sesión vermú e a noite, porque ao final hai que repartirse para poder botar unha man tamén a hostalería que están nos momentos algo baixos e axudalas, porque temos que vivir todos que a situación non é nada boa e botar unha man todo o que necesite. A presidenta da Asociación de Hostalería de Ribeira, Paula Chouza, destacou a necesidade de abrir un espacio de ocio para toda a poboación, a vez que se cobre o tardeo con opcións musicais. Que tanto necesitábamos porque temos unhas horas mortas aí pola tarde e que eu creo que é moi importante empezar a poder traballalas cada vez máis, porque hai xente que xa non sale de noite e entonces buscar unha alternativa de ocio para toda esa xente. Nace tamén a necesidade de que a Semana Santa sea máis atractiva e que a xente se poida quedar, a xente que se quede en Ribeira poida ter unha alternativa de ocio e de entretemento para toda a Semana Santa. Por iso cubre desde este primeiro fin de semana ata despois de Semana Santa. Intentamos, entre todos os locales, cubrir as horas para que haxa alternativa casi todos os días e a distintas horas, e así poder facer unha Semana Santa moito máis interesante. Non é a primeira vez que se pon en marcha rúas musicais, polo que indicou que en edicións anteriores a resposta do público foi positiva. A Concelleira de Turismo de Ribeira, Ana Barreiro, afirmou que se trata dunha proposta lanzada para impulsar a Semana Santa, para dar alternativas de ocio á veciñanza e visitantes. Pois ter sesión de tardeo, sesión vermú, pero tamén hai opción, que esta é unha cousa importante a resaltar, que é o local o que decide o grupo, é o local o que decide se o quer de sesión de tarde ou se o quer de sesión de noite. En este caso, o que se quere fomentar é o tardeo, a sesión vermú e, aproveitando o bo tempo e demais. Foron 16 as actuacións que se ofertaron neste programa. Foron 12 as que finalmente se pecharon. E tamén é unha aposta importante para o Concello, a Concellería de Festexos e a Concellería de Turismo, que representamos o meu compañero Fernando Abraldes e máis eu, cunha inversión de 8.000 euros en total. Agarda que esta iniciativa se manteña no tempo e ano a ano vai amedrando.